A Deputación inviste no 2022 450.000 euros en bolsas para apoiar proxectos de investigación e perfeccionamento e estudos artísticos a 45 mozos da provincia. A Deputación da Coruña acaba de dar a coñecer a concesión definitiva das dúas bolsas de apoio a proxectos de investigación durante o curso 22-23. Un total de 20 mozas e mozos da provincia coruñesa beneficiaránse destas axudas, coas que o ente provincial pretende ofrecer apoio e dar oportunidades aos novos talentos coruñeses en diferentes ámbitos de investigación, que van dende a ciencia da saúde, as ciencias sociais e xurídicas ou as humanidades. Así o explicou o presidente Valentín González Formoso, que detallou que estas bolsas suman un importe total de 200.000 euros, aos que le suman outros 250.000 para perfeccionamento de estudos artísticos en centros de fora de Galicia. Con estas bolsas, a Deputación Coruñesa apoia 20 persoas con titulación universitaria que se volverán no curso 2022-2023 ao longo dun período mínimo de nove meses proxectos de investigación en artes e humanidades, ciencias, ciencias da saúde, ciencias sociais e xurídicas e enxenaría e arquitectura. Cada bolsa contará cunha chega de 10.000 euros. No caso das bolsas de perfeccionamento de estudos artísticos, a Deputación dedica 250.000 euros para financiar 25 axudas cunha chega tamén de 10.000 euros cada unha. A través de las, as persoas beneficiadas recibirán financiamento para custear o gasto derivado da realización de estudos artísticos fora de Galicia durante o período lectivo 2022-2023 en diferentes áreas, entre elas audiovisual, danza e artes do movimento, ilustración, Artes plásticas e visuais, música e teatro e interpretación escénica.